O 23 de setembro celebrase o Día Internacional contra a Explotación Sexual e a Trata de Persoas. Co obxectivo de dar visibilidade e de concienciar a cidadanía neste asunto, o Concello estreará este venres o documental El Proxeneta, un filme de Mabel Lozano. O documental é un documental que por primeira vez se fai ou se documenta en primeira persoa a historia que hai detrás da prostitución, porque é a man dun proxeneta que conta a evolución deste negocio dende os anos 90. Dende como empezouse a secuestrar a mulleres, como a que saían dos seus países intentando buscar un mundo mellor, e como está ese negocio multimillonario dos proxenetas. O esclavismo que sofren estas mulleres e a impunidade co que isto está a pasar, non? Tras a proxección do documental, o Goberno Municipal, xunto co colectivo feminista de Pontevedra, celebrará un coloquio no que se falará do negocio que hai detrás da prostitución. No debate tamén participará a directora do filme, Mabel Lozano, así como a presidenta da Deputación. O que pido, ademais, eu personalmente, sempre que hai un acto destes, é que, por favor, as persoas que xa estades concienciadas, que sei que ides vir, e de sair máis concienciadas todavía, tentedes traer da man aquel amigo ou amiga que di non, pero é que hai quen vai libremente, que tal, que traíades a un deses que vos intentan convencer do contrario, que veña a ver o documental e despois voltedes a falar con esa persoa. A cita será o venres a partir das 8 no Auditorio Fundación de Pontevedra.